Moitas grazas. Seguimos no debate das emendas, neste caso da vicepresidencia da Xunta. Quero aclarar, en base á intervención anterior do señor Pazos, que evidentemente nos quitamos cartos e recursos de partidas donde existen remanentes que non foron gastados, é dicir, donde existe marxe para os cambios que nos facemos, porque se a Xunta de Galicia non executa os recursos que eles mesmos orzamentan, pois evidentemente nos os destinamos e os quitamos dos lugares donde non se gastaron os cartos para que se vexa que hai marxe técnica e económica para enviar esa carta aos Reis Magos, da cal se nos acusa. Polo menos no noso caso nos o tasamos moi ben e vimos de onde se pode sacar, porque eses cartos ni se gastaron. Entón, polo tanto, creo que hai que tamén facer un pouco de análise sobre non só o que se orzamenta, como dicía antes, sino como se implementa, como se gasta, si se gasta. Porque se xa non se gasta, pois efectivamente o problema ainda é moito máis gordo, como se veu no caso da comparecencia da conselleira do Mar, cando quería xustificar de maneira injustificable como non se gastaron unha cuantía moi elevada de millóns de euros no seu departamento. Entrando en materia, as nosas emendas para a vicepresidencia están destinadas maioritariamente a incrementar partidas relacionadas coa mellora da calidade de vida das persoas e da súa protección cando nos referimos a temas de emerxencias e seguridade. Como decíamos antes, entre os distintos grupos da oposición podemos ter diferencias de cuantías e de matiz, pero si temos clara a liña política. Estas son as cuestións que viñemos defendendo, igual que na sección anterior, nas distintas comisións e nos distintos plenos, e coincidimos, me imagino que volveremos a coincidir nesta consellería, porque hai unhas liñas de desleixo por parte da Xunta de Galicia que se queren obviar, pero que están aí e que os números o din, e as denuncias dos colectivos de profesionais e os colectivos sociais que denuncian precisamente a situación, neste caso, por exemplo, da descoordinación e do mal funcionamento das emerxencias, e que ante calquer tipo de catástrofe é a vontade dos traballadores e traballadoras e a calidade humana que teñen que é a que ao final consegue que se cubran as necesidades e se solventen os problemas que teñen os galegos e galegas, pero que din que moitas veces teñen trabas incluso por parte das administracións pola súa falta de coordinación. Creemos que o valor de dispoñer dun sistema de emerxencias público e de calidade ten que ser unha realidade e con urxencia. Estamos falando da vida das persoas, da súa seguridade, e non podemos permitir que sigan, en primeiro lugar, en máis privatizadas. Somos prácticamente unha das únicas comunidades onde ten partes dos servicios de emerxencias privatizados, como pasa cos parques comarcais de bombeiros das provincias de Pontevedra e Ourense, e non podemos permitir que siga sin existir unha legislación de coordinación, nin podemos permitir que se siga precarizando os servizos a través de precarizar os traballadores, porque só se midan con indicadores neoliberais os resultados, ou con supostos criterios técnicos que só se basan no criterio económico. Coa vida das persoas non se pode arañar un euro e non se poden botar balóns fora, sobre todo cando quedan orzamentos sin executar e sen gastar. Teñen vostedes que asumir as súas responsabilidades, e xa hai anos que tiñan que ter comarcalizado os parques de bombeiros, que parece que acordaran a que os botáramos do goberno do Estado para poder botar a culpa da tasa de reposición, que é o que fan sempre. Nos criticábamos o mismo co señor M. Rajoy, seguimos reclamando o mesmo co novo goberno, e se entramos dentro, como está no preacordo no goberno, vamos a exixilo con moita máis dureza, por iso queremos estar nese goberno. E o goberno do PP, ante a crise especialmente, cargou contra os concellos que a lei Montoro, que pagan as consecuencias do afogamento económico e da falta de prestación de servizos que por este afogamento económico lle supuxo a tantísimos concellos de Galicia e de todo o Estado. Pero nós non imos asumir que se nos engane dicindo que se meten nos orzamentos cartos para a comarcalización e logo consigne cifras a todas luces contradictorias co seu discurso, porque ao final vostedes mesmos se contradín eso que só se teñen que poñer de acordo con vostedes mesmos, que tanto nos din que son tan estables, que son tan exemplares, que nós temos que poñernos de acordo e que é imposible. Vostedes non se poñen de acordo nin con vostedes mesmos. Sabemos que para vostedes sería un final do seu ciclo fantástico facerse un novo ciclo de fotos mentíndole aos concellos sobre a comarcalización dos parques das 7 vilas. Non sei se pensan conseguilo con esa ridícula cantidade que orzamentaron. Nós temos serias dúbidas e vostedes saben que isto non se pode facer
con esa cantidad que vostedes orzamentan, que perfectamente saben que non dan as contas, pero a súa soberbia parece que pensan que nós somos parvos e que non nos damos conta. Sabemos que saben o que vende, sabemos que saben que facer fotos neste sector é electoralmente útil, sobre todo porque son demandas históricas, pero están estirando o chicles a máis da conta e están xogando ca vida aos galegos e galegas e queren seguir na política de fotos e de manipulación, pero non é unha cuestión que é para tomar á lixeira. Para nós nesta materia é imprescindible que suban as partidas orzamentarias tanto para a comarcalización dos parques de bombeiros como para incrementar os recursos ás corporacións locais para o socorrismo, como denunciamos polo número de falecidos tan elevado que temos nas nosas costas e que estamos tamén nas primeiras do Estado en número de falecidos nas nosas praias e espacios acuáticos. Temos o territorio con máis kilómetros de costa do Estado e moito dele está sen atender, con praias sen ningún tipo de vixilancia, con moitas vítimas cada ano que se poderían evitar. Temos unha dispersión e unhas comunicacións no interior que resulta un hándicap para o actual modelo de emerxencias que teñen parcheado e que lles vai ser difícil de soster se non aplican melloras nos investimentos. Por iso nós apostamos por incrementar os orzamentos para a comarcalización dos parques municipais das cidades galegas, tamén accións de protección e prevención de incendios, na creación de brigadas de investigación forestal e na adquisición de material e tamén para facilitar os servizos de socorrismo nas administracións locais. Outras das grandes liñas das nosas emendas parciais é a relativa á igualdade e ás violencias machistas. Temos falado moito nestes plenos e comisións da súa responsabilidade na materia. Siguen empeñándose en responsabilizarnos de que nós non emendamos os orzamentos que é a súa responsabilidade. Non se dan conta do ridículo que é que estando vostedes con maioría absoluta non sexan capaces de recoñecer que, aparte de ter diferencias de como temos que orzamentar ou como temos que facer a execución orzamentaria ou como podemos facer a distribución das partidas nos distintos departamentos e seccións, non poden utilizar como argumento que nós non emendamos, que iso lle corresponde a vostedes planificar onde hai as necesidades, cando hai colectivos, cando hai funcionarios e cando hai profesionais dicíndolles que non lle chegan os recursos para atender, neste caso, as vítimas de violencia machista. Pois, aínda así, e por responsabilidade, voulle voltar a explicar, aínda que xa o fixen no pleno, que as nosas emendas si teñen en conta que a Secretaría de Igualdade debe dispoñer de máis orzamento para velar, por exemplo, con que todos aqueles lugares onde a Xunta ten competencias garanta que as mulleres que sofren violencias machistas sexan atendidas como deben e tamén os menores, mesmo nos xulgados onde non recibimos máis que queixas que vostedes negan. Tamén deben traballar en materia de sensibilización real sobre o tema e iso non é permitir que a propaganda transfoba chegue aos centros do ensino. Non, trátase de sensibilizar de verdade, de traballar no empoderamento das mulleres e na súa autonomía. A autonomía das mulleres ten dous piares fundamentais nos que tamén se precisan máis recursos: o emprego e a vivenda. Sin emprego digno e estable e unha vivenda digna non podemos vivir en igualdade. Señora Santos, leva 8 minutos. Sí. Para a vivenda teñen vostedes os cartos do Pacto de Estado, pero agora só falta que axusten as axudas á realidade dos alugueres do noso país. Non pode ser que nós, o bono social das mulleres vítimas de violencia de xénero lle aporten uns máximos de 225 euros, que aínda parece un pitorreo máis que unha cousa en serio, que non poden alugar vivendas nas 7 cidades galegas de máis de 450 euros, porque se viven no mundo real saberán perfectamente canto custa un aluguer na Coruña, en Vigo ou Compostela. Eu que vivo en Vigo sei o que custa un aluguer, non é mesmo vivir en Vigo que nun concello do interior, e se non hai traballo non poden vivir nun concello do interior. Parece que vostedes non se decatan ou non se queren decatar, pero íamos falar de partidas que incrementamos que teñen que ver ca autonomía das mulleres, de acceso ao emprego. Vostedes non creen nun programa de inserción laboral que só funciona a partir das administracións locais e non dunha contratación incentivada e subvencionada na privada. Entón, isto demostra que algo falla. Un contrato nunha administración local, benvido sexa, pero non ofrece continuidade. Se falla o programa, por aí terán que valorar que algo están facendo mal, igual que pasa ca vivenda, cando non se executan os seus programas de vivenda e as vivendas quedan baleiras. Invistan recursos, pero implementen políticas públicas que sexan realmente realistas e que realmente se coordinen con lealdade con outras administracións. Os lazos violetas, xa o dixemos, serven cando teñen detrás a vontade de quen os pon, vontade e recursos.
E por iso empoderar as mulleres é traballar no fomento tamén, como dicíamos e repetimos, do deporte feminino, fomentar a formación do persoal na administración nas materias de igualdade, diversidades afectivos sexuais e identidades de xénero, persoal público responsable na materia e na materia da loita anticorrupción. Volvemos a repetir que é un problema estrutural, sistémico, Remate, señora Santos. remato, que castigou todas as administracións nuns números absolutamente inaceptables, que non vamos a seguir no discurso e tú más, que vamos a poñernos de acordo, vamos a pelexar contra isto a través da formación dos propios funcionarios cos recursos que temos, e por iso nós temos unhas emendas cunha visión transversal e non soamente parcial, que deben de tratarse con responsabilidade e con seriedade. E por iso, despois podemos desglosarlas máis concretamente por partidas no seguinte turno, pero vamos a tomarnos en serio isto, e se hai diferencias políticas argumentémolas, pero non vayamos ao barro, por favor.